Quen conta as historias? E quen queda fora de plano? Propoñémosvos un xogo, escoller un mito coñecido, darlle unha volta e ver que acontece cando a cámara muda de lugar. Isto é Colchas de Voces, un videopodcast da Real Academia Galega para coñecer un pouquiño máis polo miúdo a figura de Begoña Caamaño, a persoa a que, como xa sabedes, dedícaselle o Día das Letras Galegas deste ano. E, para falar da reescritura dos mitos, como facía ela, tiñamos que traer a xente que o está facendo hoxe en día, que o fai coa voz e co corpo. Elas son fillas de Casandra, Sara e María, un dúo que combina a música e a palabra para traer o mito ao presente, retorcer o relato e darlle unha volta a todas esas historias para amosar todo iso que está agochado. O título do seu último traballo dio todo, Tertulia, pero tranquilidade, que non se trata dunha parola desas das de falar por falar. É máis ben unha parola desas que abre fendas, que xera un chisquiño de incomodidade e que deixa moitas preguntas no aire. Benvidas, Sara e María. Estamos encantadas de tervos aquí para falar de música, de mitos de Begoña Caamaño. A ver, primeiro, como estades, non? Increíblemente ben. Estamos moi contentas, a verdade, de estar aquí. Moitas gracias polo convite. Pois, neste primeiro episodio de Colchas de Voces, falaremos de Begoña e de mitos con Sara e María de Fillas de Casandra. Tiema e seu irmás de ser, fiar e desfiar. A ver, a primeira pregunta obrigatoria, que é: coñecíades vos a Begoña Caamaño? É casualidade iso de que fagades unha cousa parecida, pero vos coa música e ela coa literatura? Pois si a coñecíamos e si é casualidade, a verdade. Increíble, eu cando lín Circe o poder do azul, ou o poder do azul, de repente foi como, Dios, está pasando. O sea, xa pasou e aconteceron estas dúas cuestións e agora unímonos aí. Eu non sei ata que punto é casual, O sea, é certo que eu personalmente non a coñecía, e mostroume o libro María, pero hai como unha obsesión, como en cada época, unha necesidade de volver a revisitar os mitos dende os conflictos como dese momento. Entón, hai moitas mulleres traballando nesa revisitación da mitoloxía para incluir perspectivas femininas e eu creo que nós encauzámonos nesa liña por necesidade e logo descubrimos a súa obra. Claro, igual que o fixo ela no seu día, pois vos tamén non necesitastes. Claro. Por que Fillas de Casandra? Por que escollestes a Casandra? Pois realmente cando chegou Casandra, de repente, nos coñecimos nunha manifestación feminista e estábamos como nese momento tamén de fervor e de ver todo o reflejo todo en todas estas historias, en todos estes mitos. Entonces Casandra foi como co que culminou o sentimento de ser como eternamente cuestionadas. Entonces, pois fillas de... Claro, como herdeiras tristemente de esta cultura do cuestionamento patriarcal ás experiencias femininas, queríamos revertir a historia e iso fai o noso, intentar reescribir esa historia dende as nosas perspectivas, e Casandra era como a que de alguna maneira como aunaba o sentimento de moitísimas outras mulleres da mitoloxía. Tiñades claro que queríades deixarvos levar por un mito nese sentido e escollestela a ela ou foi simplemente que chegastes a ese punto de Casandra e o... E non sei que chegou primeiro, si Casandra e despois todas, ou si estábamos como revisando isto e foi Casandra como a que determinou... Eu creo que foi primeiro o nome de Casandra. Eu lembro aquel verso dun libro que decía isto de soy Creusa e soy Casandra, violada por un dios e no creída. E aquilo como que nos impactou moito, que o compartira contigo e eso, o sentimento como de desacreditación, logo todas as mulleres claro, nos cando empezas a tirar do revisitamos, fío, de repente, claro, ves todas as é o que historias. está como pano de fondo, en verdade. Era como a que abriu un pouco. Claro, foi a que abriu. Atoparos con ese nome foi o que vos abriu un pouco... Sí, porque vas lendo todas as demais e aínda que son como cousas máis específicas, todas pasa o mesmo e é que elas pues, están dicindo algo que non se toma de verdade. Tendo xa esta base, vou vos propoñer unha cousa que eu máis ou menos pois, xa sei cal ides escoller. Eu vou vos propoñer que me deades un mito e eu vou facer en plan tráiler e despois falamos do tema. Que vos parece? Veña, eco, que non... Me revente, Vale, pode ser Casandra. Imos, sí. Dades outro mito distinto. Imos con Casandra. Imos con Casandra. Ela coñece a verdade, ela avisa, ninguén a cree. Fin. Grazas por vir. Mais ou menos. Ben sendo así. Pode ser o tráiler este, pero, a ver, quen coidades vos que se beneficia de que non crean a Casandra? Porque a historia tamén está escrita para que a culpa lle caia a ela.
Eu creo que se beneficia en xeral como o sistema, ¿no? O sea, que as mulleres non sexamos cridas nas violencias que sufrimos, beneficia a que o sistema, que é o patriarcal, siga imperando. Entón, bueno, tocoulle a ela, pero en verdade ela non deixa de ser como a significante última dunha cultura que tanto no momento en que se creou este mito como a día de hoxe, que é un pouco a reflexión que intentamos establecer en Acrópole e que Begoña Camaño faría tamén, é que sigue moi vixente esa cultura, moi, e cada vez máis. Tristemente. Que no mito é o colmo, non? Porque que lle dan primeiro o don da profecía e despois como que non llo quitan, simplemente condenan a nunca ser crida. Tanto ten que tivera o don ou non. Iba a pasar igual. E entonces eso é triste, pero é certo. Claro. Beneficiase quen se beneficia, non? Que é o que traemos tamén hoxe en día. Efectivamente. Vexo que se vos dá ben isto de pensar como a Begoña Caamaño, non me sorprende, evidentemente, pero antes de seguir vos preguntar, vos víades o Xabarín? Tedes debuxos favoritos do Xabarín Club? Temos. Eu personalmente Shin-chan. Eu vi a Doraemon, non sei se favorito, pero vi a Doraemon. Pero veo que tes aí en na mente. cabeza. Pois propoñémosvos agora revisar eses debuxos que vimos varias xeracións de galegos e galegas, pero desde a mirada crítica de Begoña Caamaño. Entón tamén imos analizar pois os roles de xénero, esa reescritura dos mitos e vainolo axudar a facer a nosa amiga Leti da Taberna. Leti, que tes por aí? Socio, busco un socio, novo socio. Chegou o momento. Doraemon ten un peto máxico. Así eran aquelas tardes de merenda, debuxos, tardes do Xabarín Club, nuns medios públicos que tiñan moito contido para a rapazada, medios libres, rigurosos e en galego, polo que pensaba, soñaba e traballaba Begoña Camaño. É que os debuxos tamén son mitoloxía popular, do mesmo xeito que Begoña colleu como alicerce da súa obra dous dos grandes mitos da literatura universal, esta historia afunde as súas raíces no máis fondo da cultura e da mitoloxía xaponesas. Porque imos ver, nós de cultura nipona co Xabarín aprendimos dabondo, entre Doraemon, Arale, Son Goku, ou quen non se quixo teletransportar como a Son Goku, ou probar os dorayakis, os pastéis polos que morrían Doraemon e Nobita. Por non falar dela, a raíña, a favorita de moitas, é unha das miñas tamén. Unha rapaza chorona, algo despistada e pouco épica que foi a elixida para salvar o mundo a golpe de amor, amizade e xustiza. O contrario exacto, o héroe serio de toda a vida. Sí, hoxe viñenme arriba con Sailor Moon lida desde Begoña Camaño. Amor e xustiza! Sailor Moon. O heroe clásico, tal e como nos lo pintan, vai así. Forza, disciplina, épica e pouca emoción. E Sailor Moon é todo ao contrario. É despistada, frágil, chora, chega tarde e salva o mundo precisamente por iso. Porque é real, porque todo está conectado. Hai amizade, coidado, lealdade. Todo iso tamén está en Begoña Camaño, está en Circe, está en Penélope e aquí Begoña Camaño faría un círculo ben grande. Cando a emoción aparece, o relato doita chamarlle fragilidade. Sailor Moon chamaríalle potencia. Son a guerreira lúa, e no nome da lúa castigareivos. E non nos esquezamos das etiquetas baixo esa ollada de loira, aparvada, boa estudante, mexeriqueira. Hai mulleres dispostas a salvar o mundo. É dicir, se miras coas lentes axeitadas, as apariencias enganan. E antes de marchar, hai que falar do permiso. Moitas historias só nos deixaban ser nais, fillas, meigas ou princesas. Sailor Moon abre un novo corredor. Pode ser ridícula e poderosa, ter medo e seguir adiante, e salvar e deixar que te salven. E isto é moi Begoña Camaño. Reescribir para resistir. No nome da lúa castigaremos. Grazas, Leti. Vais en hora de tomarnos en serio o do brilli. Sara María, a ver, unha pregunta que a mí me gusta moito. Que escolledes? Meiga ou raíña? Uf. Que son bastante antimonárquica, Sí, pero a verdade sí. Eu escollería meiga, pero depende de que esteamos entendendo como tal. Claro, si é modo satírico, pois claro, a raíña como que usamos está nas nosas bocas últimamente, como que raíña, este concepto. Sí. E meiga quizáis está como manido, sabes?
Pode pero, ser, pero dentro de que esté así, sen dúbida meiga, o sea, asentamos meiga. O sea, si entendemos meigas como mulleres que desobedecen, Eso de meigas, 100%. 100%. E como raíñas como antisistema monárquico, raíñas tamén. De repente. por que escolleríades meiga? Que ademais eu creo que tamén me pega moito como co voso traballo, realmente. Mira, eu escollería meiga porque, o sea, como que esa palabra, ¿no? Un pouco provén este rollo de chamarnos as mulleres bruxas do que decíamos antes, como da desobediencia, de mulleres que simplemente se atreveron a ser independentes, libres, ter xerencia sobre a súa sexualidade. Entón, pois, a verdade é que se teño que ser unha maneira de muller, quero ser esa. Ademais, non credes que se utiliza moito como etiqueta? Esas etiquetas que se adoitan poñer e coas que, contra as que tamén loitaba Begoña Caamaño. Total, o sea, na mitoloxía, claro, o sea, casi todas las mujeres que aparecen o son, no sé, las esposas fieles o son las brujas seductoras. Claro, é Non? que si se estaba pensando xusto como agora mesmo, porque moitas veces que se achegan a nós, e moitas veces fora de Galicia, es como, ai, es que sodes un pouco meigas, non? Utilizan como el palabro. E que hai detrás de eso realmente, sabes? O sea, por que asemellamos dese xeito? Esa utilización da que falaba Sara, de chamar vos meigas como en empoderamento, tamén pode ser un novo significado que se lle dea hoxe en día ao termo. Claro. Cando históricamente sempre fui de maneira despectiva, non? Eso es. Sí, o sea, eso, que justamente estaba pensando de que xeito agora mesmo cando se achega a xente a dicir non sei que, sodes como meigas, que dende que lugar se dice. Si realmente nós, por suposto, son persoas que, pues, que nos queren ou que nos admiran, pero que sí que pon o foco en ter como ese empoderamento. Entonces podes ver igual a parte boa como a parte pues, que sigue sendo negativa, como resaltar, sabes? Non sei se me explico. Claro, se ao mellor xa ten un significado novo ou segue sendo ese Claro. significado pexorativo que se utilizaba ao mellor nalgúnas cantareas Sin querelo, antigas casi, ou sin querelo. cosas Eso es. dese tipo. Imos falar do voso último traballo, evidentemente tamén, pero volvendo ao voso traballo anterior, eu quería saber que fixestes vos para crear esas letras, se cambiastes antes a voz narradora ou cambiastes antes o final das historias. Eu lembro a conversa que tivemos de, efectivamente, dende onde falamos. O sea, como contamos estas historias, porque era claramente algo bastante definitorio do proxecto. Entonces, ao final, eso foi o que fiou como se contaban as historias que eran vivencias que nos atravesaban. E que ademais o que falábamos antes que na mitoloxía e ao final como quen tiña o poder naquel momento de transcribir a historia eran as persoas poderosas que adoitaban ser homes, a perspectiva que se dá sempre é masculina, entón nunca aparecen como protagonistas elas, a pesar de que son as grandes sufridoras. Entón eu creo que nós de alguna maneira considerábamos que o pasado, para ser cada vez máis veraz, hai que revisitalo constantemente. Para ir incluindo esas voces que se quedaron fora do relato oficial. E sobre todo dos finais, que falas dos finais, pues, como rematan elas, moitas veces nin se sabe. Entonces, claro, pues neste caso eran as nosas vivencias a través de das quais contábamos isto, como acabamos nos. Así as contamos dende aí. Claro, ir tecendo o mito co presente. Sí, absolutamente. Pero darnos quizáis un final que fose, como dicir, como máis... Nin victorioso, tranquilo. Tranquilo. De paz e de xustiza. Dicimos, efectivamente, sin paz, pero... No, con paz, pero sin xustiza. O ao revés. No, ao revés. Sin paz, acabaremos sin paz, pero con xustiza. Eso é, porque ningún acaba pacíficamente, pero polo menos será temos xusto. outra historia. No caso do voso mito, imos chamar así, o de Casandra, na versión de sempre, pois ela ve, ela sabe, ela avisa, non lle creen, despois chaman a tola. Cal credes que é o máis cruel de todas as cousas deste mito, da historia de Casandra? Eu penso, para min sería como a frustración de vivir, bueno, que ademais como nunha das vías do mito, porque xa se sabe que os mitos logo teñen como moitos finais ou moitas historias, ela acaba encerrada como nunha torre, vendo a destrucción de Troia, dunha cousa que ela mesma prognosticou que iba a pasar. Eu creo que esa sería a frustración maior. Sí, como máis que todo que lle puderan dicir ou todas as críticas que recibise, como ela se sentiría, eso es moi cruel, o sea, sentirse dese xeito. Traendo a actualidade, credes que pode haber tamén un paralelismo coa vida que temos hoxe en día en redes sociais? Isto de o Instagram, o algoritmo que decide que se ve, que quen se escoita, a quen se lle dá credibilidade. O sea, absolutamente. A verdade, hoxe en día, é moi perigosa. O sea, como que calquera cousa pode ser verdade ou poden facerche creer que é verdade.
Entonces me parece súper difícil como... E despois esa aleatoriedade de creer unhas persoas ou outras, como lle pasa a Cassandra, que tampouco a creen. Total. Sí, sí, total, como que a legitimidade da verdade está como destinada a unhas persoas concretas que ademais son aquelas que no caso das redes sociais favorezan alimentar o algoritmo. Claro. E eso sempre vai a vir da man de ideoloxías do odio, Sí, que son y- claramente antifeministas. E Non- por supuesto. E todo o cansancio que supón ter que estar demostrando a verdade. Quero dicir, eso é para min, dende logo, o peor. Todo o rato ver pues, todas estas... Pois agora coa IA vamos vos, No, claro. É Para estar demostrando que é como verdade. Parece mentira que solamente, o sea, con algo que se saca, tes que sinteste obrigada a ter que demostrar que non é así. Parece mentira. É surrealista, realmente surrealista. E sobre todo as mulleres, non? Que esa credibilidade segue un pouco aí en cuestión como nos mitos dos que vos falades. Total. De novo, Segue... claro, volve a ser surrealista que polo simple feito de ser muller teñamos que o sea, que es que o falamos e o seguiremos falando ata que se nos vaya esta, pero na manifestación do 8M que foi un fervor de efectivamente ler como pues, os cartaces e ver os gritos e dicir, como podemos estar gritando isto polo Todos os simple anos. feito de Todos ser los muller, anos. que non nos entra na cabeza. Entonces, bueno, e Begoña Camaño que fala da amizade entre elas, pois un pouco ese sentimento de sororidade. De sororidade. Mm. Volvendo un pouco a esa reescritura, se reescribísemos unha Cassandra 2026, que lle cambiamos? Cambiamos a voz, cambiamos o final, cambiamos quen atende, o público. Como reescribiríades a Cassandra 2026? O sea, eu a historia tal e como está diría, mira, a pesar de que lle deron como o castigo de nunca ser querida, creo que as amigas que tivera Cassandra superarían. Iba a dicir iso, creo que Cassandra necesitaba amigas. Sí, A no, verdad. e as tiña, pero nese momento o mellor a sociedade non lle permitiu que esas amigas a cresen por encima do castigo, e creo que agora sí sería así. Pel de fita. Sí, as amigas, que é un pouco que no que nos centramos todas, o que nos salva, non? A ver, no vosso disco falades de Antígona, de Pandora, de Eco, das Moiras, das ninfas Dafne e Siringa. Atrevedesvos a facerme un tráiler de cada un destes mitos? Sí. Intenso. A ver, Veña, mira, eu queres fui comezar? curtiño, vos Primeiro, ser curtiño sí, tamén, aí con intensidade. Veña, con cal empezades? Con E quen Daphne empeza? Sirings. Con Daphne Sirings. Veña. Elas, tras escapar de dous homes moi pesados, reuníronse, unha de Loureiro e outra sendo xuncos a beira do mar, enamoraron entre elas porque decidiron que era a mellor das opcións. Moi ben. Mira que cara che puso Sara. Vete con Antígona. Claro, Antígona. É que Antígona non ten unha historia tan bonita. O sea, Antígona é unha tía que se nega a que un rei lle diga que non pode enterrar o seu irmán na súa terra, cousa que sigue moi vixente a día de hoxe isto. E ademais, entón, pois, moita sangue nesa historia que foi o que nos recollimos. Sí. Está Eco, e que claro, escollo, es que son moi bonitas. Claro, ti colles as historias bonitas, a min deixame as Está collendo a súa favorita. Claro, claro. Non, pero Eco, pois aparentemente, por ser unha turras, que esto estamos moi en contra desta cuestión, porque estamos cos amigas e que lo siento se te doy la turra. Que turra ni que turra, estamos para falar. Pois ela falaba moito. E o que pasa é que Zeus puxelle os cuernos a Hera con quen Eco falaba. E chegou Zeus e dixo, Eco, por falar tan... Ah, non, quen lle castigou? Hera. Era. Ah, claro, non, peor todavía. Pois Hera díxolle, pois agora vouche castigar e vas a ter que repetir as verbas dos demais sen poder ter como unha voz propia. Encerrouse nunha cova e por eso se dice que cando falas a unha cova e te responde, pois é Eco. Sí. Ademais, creo que a miña canción favorita do disco. Aproveito a Sara. Está Qué guapa. emoción, está bastante Con la guapa. pelota. Está bastante guapa. Faltanos algunha, non? As Moiras, Pandora. Unha máis. As Moiras. Vale, pois as Moiras eran tres vellas, Cloto, Láquesis e unha que me esquezo sempre, Pobriña. que enfiaban como o fío da vida, ¿no? Unha como que o desenfía da roca, outro pasa pola agulla e outra o corta dando a morte. Entón, claro, a reflexión que nos facíamos é precisamente que as nosas nais, as nosas aboas fan constantemente ese traballo de coidados para cos demais, pero un traballo nunca recoñecido, como era o das Moiras, e que impedía que se dedicasen ás súas vidas propias, como no caso das Moiras. Entón, dixemos, pois vamos Poñer en facer valor esta canción. eses coidados. Mira, xa traemos a seguinte pregunta, xa queda aí posta, porque credes realmente que todas estas historias acontecen hoxe en día, pero
vestidas de outra maneira. Sí. Sería tan divertido que fose igualmente vestidas, sería increíble. Sí, totalmente. E oxalá chegue o día de que se escoite Acrópole, o disco Acrópole, e se diga, de que falaban? Es pasada, Non es entendo Oxalá. esto, sabes? En plan. Pero bueno, é así. Pero parece que vamos no camiño contrario, Sí, é María, a verdad. Hai unha ofensiva hai contra as barricadas, hai que ir ás barricadas. É a esperanza que nunca se perda tampouco. Non imos ser tan pesimistas. No, por suposto, pero Eso decía hai que... Pandora, que Pandora foi a que liberou todos os males da humanidade, non? Se supón, pero se supón que o Esperanza último que guardada. deixou foi a esperanza. Mira, que bonito, porque xa aproveitamos e tamén falamos do Sí. outro. Outro punto forte tamén do voso traballo, evidentemente, é a utilización da lingua galega, que tamén é a peza central do voso traballo, e que tamén é mover os marcos, non? De alguna maneira, como tamén decidiu Begoña Caamaño, pois escribir as súas obras, evidentemente, na súa lingua. Total. Era na lingua na que nos comunicábamos, as dúas somos neofalantes, e no momento no que nos coñecimos, pois estábamos falando galego, así que non hubo reflexión contraria posible. E enténdese. Quero dicir, quen quere, entende. Era o que tiña que ser. Era o que Sen tiña máis. que ser. No voso último traballo, Tertulia, propoñedes facer algo pois, que hoxe en día parece difícil, que é sentar, falar, reflexionar en conxunto. Por que decidistes chamalo así? Cal é a idea central do voso traballo? Precisamente pola complexidade que observábamos de conseguir reunirnos coas amigas ou non coas amigas, coas veciñas, con coñecidas Ou con descoñecidas. para falar. E chamámoslo Tertulia porque tiñamos un pouco isto que nos estaba atravesando agora mesmo, pero chegamos ao cuadro de Ángeles Santos Tertulia, na que están 4 mulleres que entre elas non falan, pero están compartindo un espacio e parecíanos precioso, a verdad. É dicir, é un pouco a idea de recuperar eses espazos de comunidade que houbo noutro tempo e que hoxe pois, que está un pouco empañado, digamos, por toda esta tecnoloxía e o mundo no que vivimos hoxe en día. Moi Total. individualista. Sí, porque a comunidade ao final é, pois, fronte a todo isto que vimos nomeando, a capacidade de falar, entenderse, de debater, é a única maneira para construir un mundo mellor conxuntamente. Sí. Que es que realmente unha das nosas preocupacións tamén ao facer este traballo era como podes falar desto sin que soe como xa que está demasiado, sabes? Porque efectivamente que Está manoseado. claro, é moi difícil, pero é que é así, é como pararse a estar solamente o que estás, que é falar e sentarse e ocupar ese espazo con xente, pois eso, que coñeces, que non coñeces, pero que se dé eso sin pensar, por que me está falando esta persoa que non coñezo? E eso pasa. Foi un pouco tamén unha decisión política, poderíades dicir. 100%. Totalmente. Moi enfadadas. O sea, Sempre estás enfadada. no, pero, No. pero estamos como dende o baile e dende a festa vamos a estar como pues es que sí, o sea, a outra parte non ten vergoña a dicir nada. Nos referimos como a parte capitalista e de dereitas, claramente. Entonces nós temos que poñernos tamén aí e falar dende onde estamos agora. Como se traduce todo isto agora no disco? Na estrutura, no son, todas esas voces que se teñen que contar nesa parola? Pois, claro, o disco o sea, é como unha especie de miscelánea tanto estilística como letrística e temática, sin dúbida alguna, que veñen a representar cousa que igual non estaba premeditado cando comezamos o disco, pero que así foi sendo orgánicamente, pois todos os temas de conversación que se poden abrir nunha tertulia, onde se vai saltando dun lugar a outro sin unha orde como premeditada. Non hai que estructurar o discurso, sino que se estructura precisamente polo deber da conversación en colectivo. E iso eu creo que é o que pasa no disco. Total. É dicir, que aí caben moitas historias, moitas versións de diferentes relatos, porque diso se trata, tampouco tamén de discutir, non? Claro, o sea, ti podes estar cunha amiga contándolle o teu desamor e despois empezar a discutir, ben, non sabe ninguén por qué, e de repente pois te pos a bailar, porque xa está, o sea, entra o cuchicheo, entran tantas cousas que realmente podes falar dende calquera lugar. Que maravilla tervos as dúas de protagonistas deste primeiro Colchas de Voces, pero a ver, eu non quería deixarvos marchar sen que cantarades algo. Home, sí. Non? Pense. É que, aínda que estamos falando de mitos, igual cantamos unha do disco novo. Non o sei. Que chamase Tertulia, que Tertulia é un acabamos termo... con Tertulia porque eu daba por feito que sería algo de Tertulia, non? Que eso, que xusto o termo Tertulia, estamos aí traballando lentamente, porque faladoiro é unha palabra preciosa, pero Tertulia é unha palabra preciosa tamén.
Que non existe en galego. Parola. Non la ten que Eu falo de parolar moito, podemos deixalo aí, así. Sí, sí. Pois imos cantar un cachiño así dun tema que se chama Bucólica. Que sorte, fixemos teño, con veña. Chetac. así da nada, Así da nada. Cando tumbamos no peito, algo temos que saber, que o soliño non marcha porque non nos quere deixar de ver. Vernos baixo este carballo, namorándose en caer, en que o mundo segue aruñando, aínda que non o queiramos ver. Oxalá pasen 1000 días sen ternos que despedir, quedarnos nesta sombriña e nunca máis parar de rir. Oxalá pasen 1000 días sen ternos que despedir, quedarnos nesta sombriña e nunca máis parar de rir. Cando dormimos sen medo, isto hai que coñecer, que a lúa chea non marcha porque non nos quere deixar de ver. Vernos nun ceo que se apaga, querendonos sen saber, que ainda dormindo na noite nos nosos soños nos imos ter. Oxalá pasen 1000 días sen ternos que despedir, quedarnos nesta sombriña e nunca máis parar de rir. Oxalá pasen 1000 días sen ternos que despedir, quedarnos nesta sombriña e nunca máis parar de rir. Aí foi.